mañá... Que pasa, ve pantalón corto? No, porque... No. Porque... Ahora estou a media xornada. Veña media xornada. É que xa prácticamente estamos de vacación, xa prácticamente. Mañá martes será o último programa da temporada de La Roda. Sí, porque tenemos que ir traballar. Será a última temporada, último programa da temporada, mañá, e entón, mañá sí que prometín, e se eu prometo, sabedes que eu sempre cumplo, vamos a enseñar o cuadro mañá, a toda Galicia. Sí. Mañá estean moi atentos. Sí. Aparte temos un programa moi especial mañá. E nós, se todo vai ben e non pasa nada, pois volveremos a estar en directo, volveremos a temporada seguinte, arrancaremos o luns 7 de septiembre. Arrancaremos esta segunda temporada do Land Rover My Show, diario, e a ver se me acordo por fin de chamar a Carmen Lomana. No, cuidado, non é broma, porque ela dixo que, cando morrera, que me iba a deixar un piso. No, eso non é broma, Eso non é broma porque ten máis pisos que anos, Cuidado. E que pasa? Que ela, claro, se na chamo, igual se lle pasa... O outro día chamoume. E díxeme, avísame xa para ir porque ela tamén ten gana de ir morrendo tamén, porque... Claro. Díxome, Carmen, Roberto, eu teño gana de ir morrendo tamén porque o espectáculo xa o vin. Agora xa é todo repetido. Aí atés, está estupenda, Está moi ben, Vai durar cento e pico. Ou colla un coche mañá, pero que decir, en principio, moitos anos. Carmen Lomana. Vale. Atención, público da casa, pero sobre todo, público de plató, porque hoxe é moi especial, por noso prezo xusto. Claro, o tío que fixo esta música ahora sonou e ese tío cobra. Sí. De feito, eu dixenlle a Aitor, podo facer ahora eu. sonou a música do Precio Xusto, non? E hai unha persona que fixo esa música e ahora saleu e esa persona cobra por eso. E vos aquí na mierda. Eu aquí. Oxe vas cantar ou que? Oxe vou cantar. Se vai cantar Néstor Pardo. Vale. Atención. Normalmente o que facemos co prezo xusto é que aquí hai algo que a persona que acerta o precio xusto leva para a casa. Pero atención, hoxe é tan maravilloso que hai aquí que se alguén acerta o precio xusto hai para toda a xente do público. Para toda. Vale. Non tolear tampouco. Vale. No momento que alguén acerte o precio xusto, o que hai aquí haberá toneladas, kilos, para todo o público. Chúpate esta, hormiguero. Mira pa aí, Aparte, é unha cousa que lle gusta moito ao público que temos hoxe, que é a chavalada, e gustalle moito. Pero para que todo o público se poda levar esta auténtica maravilla, vades ter que adiviñar, alguén vai ter que adiviñar o precio xusto destas galletas mariñeiras da Veiga.
Hoxe traemos un lote variado de galletas mariñeiras da Veiga, un clásico das despensas galegas. Crocantes, versátiles e presentes en milleiros de fogares, converténdose nun imprescindible das nosas mesas. Agora, concursantes, saberían dicirnos cal é o seu prezo xusto? Cuidado co que hai aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 paquetes. Galletas mariñeiras da Veiga que están que flipas, Porque isto... Pero non podo comer unha. Oh, la mierda, todos voume. Que non. Digo que hai moita galleta aquí, galletas de mariñeiras da Veiga. Esta está buenísima porque fixéronas como daquel pan que levaban os barcos antes. Sabes, esa receita. Tú podes comer 100 kilos que non engordas. Ollo, hai que acertar o precio xusto, Se non acerta naide, non hai galletas pa naide, Non, tú tires bruto. Iba. Que tal, jefa, como estamos? Ben. Ben, pois xa é bastante. Canto pensa que valen todo ese lote de galletas mariñeiras da Veiga? 22 euros. 22 euros. A ver, teñen bo precio, pero non tanto. Valen máis de 22. Máis. 29,99. Máis de 29. 60. 60, atención. Menos de 60. Tranquilidade, va. Terei que oír unha cifra. Espera. 50. 50? No. Home, que hai unha aí que está. 51, 52, 52, está dicindo todo seguido. Hombre. Eu sei canto é. Que eu xa non me acordo, Abra o portalón automático ese que temos aquí. Eu pensei que era... Eu pensei que era €1 menos. Sí. Ou €1... Non, pensei que era €1 máis. Pois non. Vale. Vamos facer unha cousa, porque o premio é grande, Sí, porque darlle de comer a 300 personas, isto... E esta xente hai tempo que non come... A ver, o precio... Vale. O premio é moi bon. Vou dar 3 oportunidades. Sí. No, porque non podemos andar 3. Menos de 60, máis de 29, dixen. 54. Quédame 2 oportunidades. 53. Queda unha oportunidade. No. Quen quere ter a responsabilidade Sí, de gastar que levanta má o último cartucho? O valiente. No, vou decidir eu quen di a última palabra. 54. Mon. 54! ¡Dentro galletas! ¡Meta el galleta, José Luis! ¡Hay para todos, ¡Hay para todos! ¡Qué alegría levan, Uf, ¿qué tal, Xocas? ¿Cómo estás? Que tal, ben. Casi me tapata e pregúntolle o que fai as galletas. Sí. Coordinador comercial, Xocas. Bueno, pero responsable da galleta. Dixen eu ben o do barco, é que eu escoitei unha historia que me fascinou sempre. Sí, é verdade, Que isto viña basado de que? Si é un pan especial que utilizaban os mariñeiros para levar o pan en largas travesías, tiñan que levar un produto que non absorbera a humedade. Entón este produto leva esas características. O sea, eran pan que se levaban nos barcos de antes. Sí. Para que non chuparan humedade.
Esto pa untar. Vos vides traer de Chantada? Chantada, sí. Bo sitio, Hai moito negocio en Chantada, non sei por qué. Sí, ahora hai moito Hai moito negocio. emprendedor, moito... E vos sempre estuvestes en Chantada? Sí, sempre estemos en Chantada. Sí. Bon sitio Chantada, Bueno, a idea era volver a orixen, os fundadores era volver a orixen, a Rodeiro, bueno, Rodeiro, Chantada e Ovalada, non? Sí, señor. Pois mira, son do interior, as galletas mariñeiras. Sí, sí. Bueno, como o polvo que é de Carballiño e... Igual. E pois, no nome de todo o público, damos as gracias porque hai galletas para todo o público. Hai que levarlle esto ali. A ela. Claro. Vamos a ver. ¡Ese aplauso! Usted por que se levanta? Porque como os demais. No, ti non che vai tocar nada, séntate aí. Eu reparto, Parabéns, queres decir máis palabras? Ahora Nunca che tocará nada, verdad? No, no. Pois a partir de agora vai che tocar todo, non te preocupes. Un aplauso.